Bos días, meu amor. Bos días. Que tal dormiches? Ben, Estupendo. Que queres para almorzar? Café, té, chocolate quentiño? café, grazas. Marchando un café con nube de crema. Queres que lle meta tamén unha chuvia de canela? Non, así está ben. Que celebramos? Nada, por... Home, pois porque... A que cheira? Ovos frixidos e talladas de touciño. Eu non dou para máis da cociña, non son como a ti que fase todo. Non, Isidro, non. Cheira trampullada. Que argallas? Ah, e logo, non podo ter un detalle bonito coa miña moza. Un detalle bonito sería non pensar que é parva. Teresa colleu a baixa médica. Acabáramos. Grazas, pero a resposta é non. Pero, muller, se a pobre ten unha casualita no ombro, aquí os osos nos poden mover, está impedida de todo. Será capsulite, Isidro. Bueno, será. E non penso volver a entrar na súa cociña. A non ser, claro, que me pida perdón. Pedirche perdón? Pero, Belén, por favor. Sabes que Teresa é testana como un carneiro. Pois eu tamén. Pero ti que máis che ten, muller? Portouse comigo como a unha arpía, Isidro. Non é nada persoal. Faino con todo o mundo. É defecto do animal. A que cheira? Vale, a trampullada, xo sei. Non, para min que se está queimando algo. Ai, o touciño! Oh! Que desastre!